Cada venres e sábado un grupo de veciños de Barro afánase na retirada de maleza, pedra e lixo acumulado na praia da Punta da Cruz. Trátase dun pequeno areal situado ao final do paseo litoral en Abruñeiras, que ata o momento se atopaba en moi mal estado. Este verán, pois decidimos formar entre nós pois un grupo e pedir axuda á xente, todo o que pudera vir a limpiar. Levamos vindo todos os fins de semana, os viernes pola tarde de 5 a 8 e os sábados. Ao final todo isto era todo maleza, todo ali contra aquelas pedras, contra aquelas pelas grandes era todo maleza, quitamos toda a erva, todas as ervas malas, limpiamos todo o muro e pouco a pouco vaise agrandando. O Concello dounos como 5 ou 6 contenedores. Sabedes que aquí hai un cheo, para o fin de semana xa teñen que volver a ter outros 2. Cada fin de semana levan polo menos 1 ou 2 cheos. Despois esta zona de aquí, este tipo castillo, medio castillo que vedes aquí, estaba todo coberto pola maleza. Isto pertenece a unha finca privada. Por medio da asociación tamén se lle pido ao Concello que limpiara toda a zona. As administracións públicas implicáronse tamén no proxecto a petición do colectivo veciñal. O Concello colabora coa dotación de medios para a retirada dos residuos, mentres que Costa xa se comprometeu a facerse cargo dos cascallos acumulados na praia. O Concello axudounos cunha pala, os contenedores traenolos o Concello, que iso costa cartos, sí, non temos problema ningún, isto tamén o vai a retirar, que isto foi do San Juan, que quedou aí, estános axudando en todo o que poida, pero claro, isto necesita tempo, é un traballo pequeniño, pouco a pouco, de cada un. Un quita unha pedra, outro quita outro, tampouco non fai falta quitar nin 7 carretillas de pedras, con que quites unhas pouquiñas, pois xa faz pois xa axudas a contribuir a que isto vai un pouco máis para arriba. Aínda así queda moito por facer, polo que a asociación apela a unha maior participación veciñal.